As pedras, se un sabe escoitar, falan. E o primeiro que nos din é que a lingua galega é moi rica. Galicia é un país cheo de pedras máxicas nas que se manifesta un poder sobrenatural que cura ou fecunda. Hai pedras figurativas, avaladoiras, fecundadoras, curativas, milagreiras, funerarias, delimitadoras, berces de tesouros, escondedoiros de seres míticos e non tan míticos, meteorólogas, moradas de pastores. Todas elas teñen nome de seu. O nome máis común é pedra. Segue o pena cos seus derivados penedo, penido, peneda, penela, peniza. Penizo só se usa na provincia de Lugo. Peniza úsase en Oia, na costa atlántica, para designar un conxunto de pedras grandes. Entre penedo e peneda, como entre cesto e cesta, agro e agra, a diferenza de xénero marca a diferenza de tamaño. A peneda é sempre unha rocha de grandes dimensións ou un conxunto delas. O mesmo pasa con pena e peno. A pena é máis grande que o peno. Con, collo, croio, cauño e gouño ou grouño designan pedras de forma redondeada e moi duras. Na toponimia son pedras grandes. Con só se usa na costa atlántica, estea en terra ou no medio do mar. Collo é común a toda Galicia. Croio é máis lugués. Pelouro é da Mariña lucense. Cauño é da Baixa Limia. No Morrazo e no Val do Fragoso non din nin collo nin croio, ali usan a palabra pandullo. Na Ponte Nova, a acumulación de pedras pequenas soltas chámanlle rouñeira. Seixo é palabra común a toda Galicia para designar unha pedra dura de cuarzo, que normalmente é de cor branca, daí que na toponimia adoita aparecer co adxectivo branco. O seixo branco, os seixiños brancos, o seixo albo, seixalbo. Pala ou paleira é como lle chaman no sueste ourensán e no norte de Lugo as penedas que deixan unha cova por debaixo a modo de refuxio ou abrigo para persoas e animais. Así se entenden topónimos como a Pala dos Ladrois, na Mezquita, e a Pala da Osa, en Riós. Pero no Morrazo e no Salnés cambian as sílabas e chamanlle lapa ou lapeira. Lapeiras son as pedras baixo as que se esconden os peixes. Outro día veremos máis nomes de pedras e, como nas de hoxe, elas axúdannos a saber en que parte de Galicia estamos, porque as pedras falan. Ben falado. Os que nadan polo mar e polos ríos. Peixes. Unha muller de 4 anos e unha Nena. bótase nas mans para lavalas. Sabón. Ves como sabes? As pedras, se un sabe escoitar, falan. Hai pedras que, polo grandes que son, ou pola feitura que teñen, poñen respeto e fan pensar noutra cousa. A pedra do Paraugas chamase así porque ten feitura de fungo. A pedra da matriz ou a pedra do raio son pedras que se consideran residuos dun raio e que concentran aínda tanta enerxía que son capaces de protexernos das tempestades ou de curar enfermidades dermatolóxicas ou ginecolóxicas que teñen orixe nerviosa. Diante de pedras tan grandes como estas, os nosos devanceiros pensaban que era imposible que isto estivese aquí porque sí. Eles pensaban que as puxera Deus ou algún ser maravilloso á mantenta para sernos útiles. Por eso, estes lugares considerábanse lugares de encontro co sagrado, co sobrenatural, co máxico. Xa ven, as pedras, se un sabe escoitar, falan. Abur.